Aínda sen toldo? En TGM Toldos Gómez temos a solución perfecta para ti. Ofrecemos a máis ampla gama de toldos para a túa casa ou negocio, totalmente personalizables, coa túa marca, tecido e cor favorita. Non deixes que o sol che impida desfrutar da túa terraza. Chámanos hoxe mesmo e atenderemoste como mereces. 981 50 0202. TGM Toldos Gómez. Moito máis que toldos. Seguimos adiante, 22 minutos sobre as 10 da mañá. Mira, temos por aquí o responsable de Toldos Gómez e parece que saiu ata o sol. Bueno, outro día liamos na prensa que Toldos Gómez, TGM Toldos Gómez, esa empresa tan nosa de Arzúa, son de Arzúa, máis nosa, se cabe, segue medrando. O dicía hai un instante, TGM Toldos Gómez, os que somos de Arzúa, non de nacemento, pero sí de sentimento, de pasar moitísimo tempo en Arzúa, é unha empresa que vemos no día a día, que dá emprego pois principalmente a xente local, é unha empresa que dinamiza, unha empresa que da que os arzuáns, os galegos, temos que sentirnos orgullosos. Cando víamos na prensa outro día, penso que foi na Voz de Galicia, pero bueno, outros medios tamén se fixeron eco, TGM Toldos Gómez cólase no Santiago Bernabéu, no estadio do Real Madrid. E dixen WhatsApp a Esteban, o seu director xerente, Esteban Raposo. Moi bo día, Esteban. Hola, bo día, Álvaro. Chegaremos ata onde chegaste de xa, unha liga de primeira división, nunca mellor dito, de facer traballos para o Real Madrid, para un clube, unha entidade centenaria, e depois no día a día, que queremos coñecer. Esteban, eres o director xerente, isto é unha empresa familiar. Sí. Toldos Gómez nace como unha empresa familiar, o teu bisavó. Sí, é unha empresa familiar e de ámbito local arzual, principalmente, sí. Nace a principio do século pasado, un home de Pereiro de Aguiar que deixou a aldea de Pereiro de Aguiar, foise a Coruña, aprendeu a facer albardas e guarnicións para os cabalos, e despois foi para Arzúa, porque o guarnicionero que había ali, que eso era un oficio dos de antes moi demandado, porque moitos animais estaba exactamente a punto de xubilarse, veo a oportunidade, estableceuse ali, e ali empezou o xermolo do que hoxe Toldos Gómez. Hasta os anos 70 non empezamos Carlonas e Costolos, pero para contar a historia no principio hai que empezar por este home que estivo moito tempo traballando o coiro. O coiro, claro, guarnicionería en sí mesmo, eso foi o xerme de abrir o mercado, digamos. Efectivamente, do tipo se que adaptar, porque xa sabes que... Cabalos menos, ganas de comer as mismas, entonces aproveitando o que sabían facer, daquela xa non estaba o meu bisavó, estaban os seus dous fillos, Antonio e Cándido, Manolo e Cándido, pois colleron e adaptáronse o tema das lonas xa, que a intervención de un neto de Antonio Gómez e outros netos que estaban por aí, como Víctor, José Manuel, Javier, foronse adaptando hasta Toldos Gómez que somos ahora, e Guarnicionería Gómez que sigue viva e coleando. Vale, un repaso o principios do século pasado. Sí, 1900, según o censo de Arzúa, 1909. O que pasa é que hai quen di que chegou antes, o que pasa é que no censo tributario non figura hasta aquela época, pero sí, na primeira década do século pasado xa choveu. Nunca mellor dito. Sí. Nunca mellor dito, xa choveu. Mira, teño nas miñas mans unha memoria de sustentabilidade 2024 que editades. Que é isto que me ofreceches aquí, o cal che agradezo, Esteban? Sí, pois mira, resulta que ao ser unha empresa familiar nunha vila non moi grande, pois sempre tens que estar moi pendiente do que pensan os veciños de ti, de facer as cousas ben. Eso foi dende sempre. Eu non tuve a sorte de conocer o meu bisavó, pero pareceme que xa tiña que estar pendiente do que os veciños estiveran contentos. Entón, ven o que agora chama responsabilidade social. Entón, é un tema que nos preocupan, e o noso modelo de xestión básase en ter contentos os traballadores, os clientes, os propietarios e a sociedade en xeral. Entonces estamos concernidos ou interpelados polo que a sociedade lle importa. Entón, hai uns estándares de xestión que, por exemplo, un GRI, que é unha iniciativa global de reporting,
E facendo eso, pois facemos unha guía ou unha memoria cada ano onde explicamos a evolución da empresa e como damos resposta, pois, por exemplo, os obxectivos de desarrollo sostenible, que eso facémolo cada ano, xa levamos varios anos facendo, e utilizámoslo tamén como informe de progreso para o Pacto Mundial de Nacións Unidas, que é outra iniciativa neste sentido, e logo repartimos pois, a xente que lle interesa a Toldos Gómez ou que por exemplo, a Radio Líder, pues temos unha copia. Claro, sí, oye, que te agradezo, respeto ao medio ambiente, deixar as cosas claras, abrirse e decir, pois, cal é a filosofía, os estándares, as normativas, todo como o traballo do día a día, non? Sí, e calquera cousa que facemos en ese sentido, que pensamos que ten impacto social, como a carreira que facemos en Arzúa, aí o reportamos e despois sometémolo a unha verificación externa. Ven unha entidade independente, que neste caso é Aenor, e verifica todo. Pois ahora, cando chodín, pois pedinche a firma. Sí, porque cando poñamos o ano que ven, que repartimos 42 memorias ou 57... porque están. Sí, entonces... Pues cando interesante. Sí, está ben. Bueno, imos a falar un pouco do día a día de TGM Toldos Gómez. Falamos da historia, falamos de como principios do século pasado ata o noso presente. Como é o TGM Toldos Gómez de agora? Como é o día a día? Que facede? Porque pensamos en toldos de balcón, en toldos de terraza de bar, pero que vai moito máis alá. Tedes unha marca propia, Moeva, que utiliza os refachos dos toldos, en fin... Como é un día a día? Que facedes? Cantas xente traballa? Cantas sedes tedes? Contame un pouco... Expláyate se queres, Vale, pues mira, a ver si son capaz de resumir, porque se me poño a falar desto, que como que é a miña vida, estou aí metido, podería falar horas, non? Pero tratando de resumir, se me enrollo, Nada, ti tranquilo. Pois temos dúas naves en Arzúa, unha en Santiago e outra en Bergondo. E aí repartímonos a maioría penso que somos agora 99 persoas. Despois temos outros compañeiros que vense moito por aí porque van nas súas furgonetas a medir e a instalar. Entón, unha cousa que creo que é peculiar da nosa empresa é que esperamos sempre polo cliente para empezar a traballar. Non temos en stock temos materia prima, pero cando chega un cliente plantea unha necesidade, pois diseñámola e fabricámola a medida, co material que elixa e cos colores que elixe. Eso fai bastante complexa, ou eso me parece a min o día a día, porque todo é distinto. Cada día aparecen cousas novas, pero bueno, tamén é moi entretenido traballar en Toldos Gómez porque sempre están pasando cousas que nunca pasaron antes ou están clientes demandando cousas que nunca se demandaron antes. Entonces é un reto de irse adaptando e intentar acertar co que o cliente ten na cabeza é o mismo que lle entregamos. E logo, dentro deso, o que facemos, dividímoslo en liñas de negocio para aclararnos internamente. Falamos dunha cousa que chamamos confección de textiles técnicos, que ser sí. Dime, perdón, iba a decir o a creación do propio toldo, da propia lona. Nos chamamos de confección, o sea, o que para dar sombra, metémoslo en protección solar. Vale. Eso é unha liña. Vale. Entonces, temos tamén confección de textiles técnicos, que aí facemos calquera cousa de lona, sempre que non sea para facer sombra. Se é para facer sombra, metémonos en protección solar. Pero aí, pois, hai fundas e moitísimas cousas que se fan a medida. Para un camión, por exemplo, a parte de atrás dun camión, un trailer. Onde vai eso? Eso vai en lonas para o transporte. Mira, enuméraches todas. Temos protección solar, lonas para o transporte, confección de textiles técnicos, cintas para trincar cargas e elevalas, impresión digital e rotulación, e logo tamén temos carpas e estructuras. Aí temos esas 6 cousas, e agora metimos hai pouco unha cousa nova, que é o que chamamos Moeva, que é isto que comentabas ao principio, que naceu da responsabilidade social, porque o estar certificados en medio ambiente, pois unha cousa que vamos facendo desde o 2008 é medir o residuo que xeneramos, o que entregamos a xestores autorizados. E como cando ves todos os metros ou kilos de lona que non se poden aproveitar, pois pensamos, algo temos que facer con isto, algo teremos que facer. E o que fixemos foi pois tratar de facer produtos máis pequenos que unha lona enorme. Si son bolsos, non? Son complementos así, que estuvo amosando para a xente que nos está vendo nas redes e no YouTube.
que son moi chulos, por Sí, certo. sí, temos unha compañeira que coñeces, que Ana Maía, que falas con ela Sí. algunha vez, pois a principal responsable dos deseños que dan forma a Moeva. Esperemos seguir, polo menos, tirando menos lona á basura, non? Ajá. Bueno, xa estivemos dentro da empresa, xa nos fixo un recoveco de todas as estructuras e de como se organizan a nivel interno para que vexades que ten a súa complexidade, de que ten a súa grandeza, de que va moito máis alá dunha empresa de toldos, que ten unha importancia ser sostibles, ser responsables medioambientalmente, ten unhas condicións de emprego tamén, me dicías, preto do centenar de persoas que traballan Debemos máis estar, menos. sí, é que fixemos uns cambios hai pouco, pero si entre 99 e 100 debemos incorporarse uns compañeiros o día 3, eu penso que a partir superaremos agora a centena. Sí. Unha desas empresas, o dicía eu ao principio, que moita xente de Arzúa, pois, esa empresa de proximidade que moita xente de Arzúa traballa en TGM Toldos Gómez. Sí, moita xente de Arzúa traballa en Toldos Gómez, algunha xente tamén de concellos limítrofes, claro. vivindo en Ordes, en Claro, Melide claro. ou en Compostela, pero a maioría, lóxicamente, son de Arzúa, sí. Orgullo Arzúa, carreira que, por certo, acaba de celebrarse con moitísimo éxito outra nova edición. Moeva, esa firma que entren en moeva.es e van ter, a verdade, que se van impresionar cos traballos que fan dende TGM Toldos Gómez. Mira, se me disculpas un segundo, teño por aquí, non sei de que ano é esa camisola, pero que temos por aquí, xa vos contarei por qué, pero tamén arroupando moitas veces o deporte, o día a día, moitas campañas que se organizan a nivel municipal, a nivel privado. TGM Toldos Gómez pois dá un salto hacia adiante de arroupe. Estou amosando, para a xente que non o ve, unha camisola da sociedade, da CSD Arzúa, Sí. onde TGM Toldos Gómez pois está na parte frontal. Tamén é responsabilidade, non? Social. Sí, efectivamente, o sea, calquera iniciativa deportiva que haxa na vila, pois cando busca patrocinadores, pois por desgracia non hai moitas empresas e veñen a maioría a chamar a porta. Entón, nos tratamos de enfocar os patrocinios, que claro, teñen que ser limitados porque todo non nos podemos abarcar, o ámbito local e deportivo. E logo hai unha vinculación moi directa ca CSD, históricamente, xa meu avó foi presidente accidental do CSD, algún socio de Toldos Gómez foi no pasado presidente, e o presidente actual, Víctor Gómez, que leva moito tempo de presidente xa, e que tuvo moitos éxitos deportivos, tamén é socio de Toldos Gómez, e o xerente da guarizonería da outra empresa. Vamos, que toca. Hai moitos anos xa que vimos patrocinando e con moito orgullo. Contame isto do Madrid. Como Toldos Gómez chega... Porque isto é un traballo para a zona VIP do Bernabéu, ou como é? Pois o Bernabéu decidiron montar un mercado gastronómico nos sótanos do Bernabéu. O mercado gastronómico, supoño que para expor os partidos ou para eventos. Sí. Entón, tivemos a sorte de que unha constructora galega que está en primeira división a nivel estatal, como é Desarrolla, unha gran empresa, sí. Pois foi adxudicataria desa obra, foi en quen o Real Madrid confiou para facer toda esa transformación dos sótanos. Nos somos subcontratistas de Desarrolla, non foi o Real Madrid quen confiou en nós, foi Desarrolla que colleu a obra e desenvolveuna moi ben. Fixo un estudio e dixo gran empresa, outra gran empresa. Sí, pois debeu ser eso. Agradecemoslle que apostara por unha empresa galega como eles, que especificamente que apostara por nós, e temos que agradecer tamén a xenial idea de nun sótano donde non entra a luz do sol decidir meter tantos toldos, que só teñen unha finalidade ornamental, non están ali para facer sombra como acostuman a estar os toldos, están solo para adornar. Sí, aparte son de moitas cores, non? Polo que vimos na imaxe é un deseño moi chamativo, moi luminoso, se se quere ver así, ou era a impresión que dá a foto, non? Sí, efectivamente, eles teñen boxes ou locales de hostelería, que son unha estrutura metálica que preparou Desarrolla con outro proveedor, para cada un deses boxes
pois solicitou toldos a 3 niveles para facer todo o alrededor. Cada un desas estruturas, deses boxes, ten unha cor distinta. Entón, hai moita variedade de cores. A verdade que foi un reto o de adaptarse a esa necesidade do cliente. Foi difícil conseguir eses colores en específico porque os fabricantes de lona teñen o seu catálogo e non son partidarios de facer cores a medida, pero bueno, fonse salvando todas as dificultades. O sea, que houbo cousas que ir amoldando. Sí, efectivamente, Vale, como vale. unha obra deste calado, foron moitos meses de traballo, moita implicación do departamento comercial en Toldos Gómez, da oficina técnica, da parte de producción, para adaptarse ao que pedía o cliente, e moita axuda por parte tamén de desarrolla para irnos guiando ata culminar. Vale, teño xo que preguntar, es do Madrid ou... Pois mira, de neno era do Madrid un pouco por mimetismo, os meus curmáns eran do Madrid, ou algúns deles, outros eran do Barça, pero a maioría eran do Madrid. Por contagio, entón. Por contagio era do Madrid. Agora son casi totalmente alleo ao mundo futbolístico, un deporte que non sigo, pero gústame que gañen os equipos galegos. Bueno, vale, boa resposta. Sí. Bueno, supoño que ou un pode pensar ter na cabeza que no mundo do toldo, TGM Toldos Gómez, no verán o pois máis frenético todo e demais. Pero agora temos, como acabas de comentar fai un anaco, outra serie de iniciativas que teñen que ver co mundo da lona e co mundo de tal que non teñen que ver para tapar o sol. Por lo tanto, é continuo o traballo en TGM Toldos Gómez ou aí sí que se nota un pico nos momentos de verán e incluso terrazas que se tapan precisamente para o inverno. Sí. Hai un pico, segue vendo un pico Sí. nos meses de maio a agosto, por todo o tema de protección solar e toldo para a sombra, pero aparte de que echámonos de confección de PVC, que facemos cierres para unha granxa, unha lona divisoria para un pabellón ou para unha nave industrial, eso é todo ano. Todo ano. E a verdad que temos carga de traballo todo ano. Dicías antes que é tanto o abano de posibilidades que ten o futuro cliente que algunha cousa así extravagante, rara, que dixeras ou entra todo dentro da lógica. Home, seguro que Seguro que hai algo, non? seguro Se te pos a pensar. que hai algo, todo tipo de cousas de lona para os máis diversos usos. A verdad que agora seguro que hai cousas curiosas. Os meus compañeros do departamento comercial que están día a día na batalla co cliente. Cando escriben aí pedido. Seguro, sí, e cousas que non sabes para que son. Moitas fundas de cousas de lona que che piden e non sabes que uso lle van a dar. Pero ahora mismo non lembro ninguna. Bueno, todas distintas. Todas distintas, que eso o importante. TGM Toldos Gómez, unha das empresas que, como digo, tamén se suma a esta humilde emisora de radio, pois ofrecendo, entre outras moitas cousas, a información meteorolóxica, o patrocinador do tempo, cando conectamos pois con Meteo Galicia para coñecer como ven o tempo, porque o tempo, aparte de ser unha conversación inicial con un descoñecido, incluso coñecido, dependemos moito do tempo. É unha empresa que está vinculada un pouco tamén ao tempo. Parte Sí. da empresa está vinculada ao tempo. Tamén, sí, está despendente Sí, de claro, como vai haber este verán, vai haber sequía, vai moito sol. Sí, o sector, o sea, temos que falamos con outros tolderos, estamos en asociacións profesionais, ten moitísima repercusión como se reparte o sol dentro do ano para como pechamos o ano as empresas de toldos. Si ven un ano no que un verán tardío, pois que empeza a facer sol en agosto, pois xa decimos que moitos clientes din, pois espero po ano, e xa non encargan o toldo, ou xa non o cambian, e o mismo, a xente que ten lonas de camión, cando chove, e entra agua, esmolla a carga, pois veñen a reparar a lona. Entonces, a nos afectanos moitísimo. Que pasa? Que como temos variedade de produto, pois tanto a veces influye para ben que faga sol e hai outros produtos que se venden cando chove, pero sí, dependemos moito do tempo como agricultor. Claro, tanto, é verdade, é verdade. Eu teño de formación profesional un pouco como Arzuán, pero cada vez que vou a algún sitio e vexo un toldo, fíxome na esquiniña esa serigrafía e dixe, aí está Arzuá. Sí. Esa serigrafía tamén está en chiquitín aí
no Santiago Bernabéu? Pois a verdade é se que... puido facer esa rotulación aí? Esos 600 pico toldos non levan o que chamamos nos o cuño, non levan. É unha pena porque a mí pásame como a ti. Cando vas a tomar un café, pasas hacia dentro e ves parece que tomas o café máis a gusto, se ves o cabaliño ali. Sí, pin, aí. Sí. Pero bueno, vale. Estos xa son cousas... Non poido ser. Bueno, non poido ser. Hacia onde camiña TGM Todos Gómez? Porque claro, foi evolucionando, foi avanzando, é un negocio que supoño que as tecnoloxías se van incorporando, non quixen entrar aí, pero e demais, supoño que a IA, en fin, pois todo isto que supoño que hai que complementalo co traballo máis artesanal, que ten moito de artesán. Hacia onde camiña? Hai algunha meta a curto, medio, longo prazo que podas adiantar de TGM Toldos Gómez? Pois mira, os retos que temos agora van por aumentar a capacidade productiva contando sin poder recurrir a aumento de plantilla, porque hai unha escasez de persoal cualificado e, sin embargo, sigue habendo moito traballo. Eso é difícil para unha empresa como a nós porque é intensiva en man de obra. Claro. A intensidade artificial... Falta man de obra, vamos. Claro. Moitísimos sectores tamén novoso, aínda que poda haber formación e demais, pero aínda así hai que... complicado. E non hai un FP de toldero. Os tolderos formámonos en Arzúa, non hai todavía... Non hai nada, ningún... Sí, claro, non claro, hai. Alguén que teña un FP dunha rama industrial como de unha carpintería, pois o mellor na parte de pode aportar algo. Entón, os retos que hai agora son aumentar a capacidade productiva, sendo a xente que somos, reter o talento que temos agora, ter a xente contenta para que continue con nos, organizarnos mellor e incorporar algunha máquina nova que nos permita sacar adiante máis traballo, porque demanda sigue habendo máis da que hemos atendido. Interesante este punto, interesante este punto, esta reflexión que ten todo bo, hai demanda, pero que ten esa outra parte, que é falta de persoal, falta de persoas cualificadas. Non hai unha profesión en sí mismo. No, bueno, a ver, hai, porque pode ser toldero. Sí, hai profesión, pero non hai formación. Claro, non hai formación, efectivamente. sí. Hai a formación que pode dar a propia empresa. Claro. E que podes, en fin, interesante este punto, esa batalla do día a día. E algo máis que apuntar? Esteban, que igual non fun por algún lado que che apeteza salientar, desta gran empresa Arzúa que é galega, é Arzúa, pero é galega. Sí, efectivamente, é galega. Pois nada máis, Álvaro, simplemente agradecerche moito que nos dedicaras un tempo, que me mandas ese WhatsApp para invitarme a acercarme aquí, e nada, moi agradecidos. Eres de estar no despacho? Eres de... Que vas facer agora, por exemplo? Que tes en riba da mesa ali no despacho? Pois agora vou aproveitar que estou en Compostela vas a hacer cousas por aquí. para chegarme a nosa nave de Santiago, porque... Está no Tambre. Está no Tambre, sí. Entón, veño menos do que me gustaría, tanto a Santiago como Bergondo. Claro. Entón, non deixo pasar. Aproveito para ver como están os compañeros por ali. É visita sorpresa? Pois agora xa non. Vaya. A ver se nos están escoitando, pero non avisei. Non fai falta avisar porque está todo ben seguro. Mira, estos de Radio Líder que invitaron ao xefe agora ven aquí, están todos ali nerviosos. Bueno, pois nada, aproveitar esa visita a outras sedes que ten máis alá de Arzúa, unha delas aquí en Santiago, outra en Bergondo, como ben apuntas. Parabéns polos éxitos, parabéns por esa responsabilidade que hai a nivel social, deportivo e demais, e bueno, pois que moitos anos máis. Cantos anos son entre unha cousa e outra? Pois, si empezamos a contar dende o momento inicial, pois debemos estar... Cantos son? Pasamos xa, andaremos perto dos 120, 115, 120. Cuidadiño, Sí. Outros tantos, polo menos. O gallá. Que se sumen. TGM Todos Gómez. Gracias, Esteban. Gracias a vos. Gracias.